Bueno, bos días a todos. Moitas grazas pola vosa presencia porque, bueno, a maior parte de nós somos empresarios con moita actividade no día a día. Hoxe temos o luxo de ter con nos o noso presidente, o presidente da Xunta de Galicia, para falar de algo que nos preocupa a todos, que é o desenrolo da actividade industrial na nosa provincia e defender a actividade industrial que temos hasta ahora, non? E poder seguir potenciando, non? Eu, sin máis, lle dou a palabra, creo que a Paco. Pois moitas gracias neste caso a Jaime por a súa colaboración permanente na Confederación de Empresarios de Lugo e sobre todo pois moitas gracias a todo o tecido industrial e económico de Lugo, presidente, que tes aquí convocado, un tecido moi dinámico de diferentes sectores, o sector agroalimentario, o sector aeronáutico, o sector enerxético, o sector forestal, bueno, en definitiva, un conxunto de empresarios que están traballando con moita intensidade, que están impulsando a transformación económica e industrial non só de Lugo e de Galicia, e que, lóxicamente, pois, de alguna forma, pois, veñen a escoitar cal é a visión do presidente do Partido Popular de Galicia de cara non só á próxima legislatura, sino seguramente de cara a esa Galicia do ano 2030. É certo que era obligada unha reunión co tecido empresarial nun contexto de incertidume no corto prazo, pero ao mesmo tempo tamén pois para coñecer esa visión de cara a futuro. Son moitos os retos, seguramente a transformación digital que está permeabilizando todo o tecido, unha transformación digital que ten que chegar a todos, os autónomos, as pequenas e medianas empresas, o conxunto do tecido productivo, e tamén unha transformación dende o punto de vista enerxético, que ten que ser compatible necesariamente co tecido industrial actual, pero que nos obriga a seguir impulsando esas enerxías renovables, esa transformación dende o punto de vista digital. E a partir de aí un proxecto que ten que dar respostas, esas respostas intentará trasladarlas ao presidente nun contexto, como digo, onde se vai a necesitar esa capacidade de decisión, esa capacidade de xestión, e, sobre todo, a capacidade de anticipación e de planificación, dous elementos que o tecido empresarial coñece perfectamente, co cual, presidente, a túa disposición tes a palabra, encantados. En primeiro lugar, moitísimas gracias por vir hasta aquí. Baixou un pouco a temperatura, pero os que estades ao sol non estades mal. Creo que este fin de semana vai subir outra vez a temperatura. E quixera agradecerlle o responsable da Confederación de Empresarios de Lugo, e, por suposto, o conselleiro responsable da política económica, da política industrial e da política de emprego da comunidade autónoma, e a todos vostedes por regalarnos esta hora xa a mitad de xornada desta mañá deste venres. Unha provincia que sabe perfectamente o que costa chegar a fin de mes, e os sectores económicos que ten Lugo son sectores básicos para a economía de Galicia, e son sectores, sin dúbida, estratégicos tamén, e o vimos durante o COVID para a independencia agroalimentaria de España, e tamén noutros sectores nos que se está traballando. Efectivamente, o sector agrogandeiro, o sector forestal, o sector pesqueiro, o sector lácteo, o sector eólico, o sector aeroespacial, o sector de aluminio, son sectores básicos nesta provincia e abranguen un incremento moi importante do Produto Interior Bruto da comunidade autónoma. Todos eles avanzaron durante estes anos de vacas flacas, dende o ano 2009 ao ano 2014, anos xa de unha certa meseta no ano 14 e 15, e anos de incremento claro do Produto Interior Bruto no ano 2016, no ano 2017, e, lamentablemente, dende mediados do ano 2018, ralentización da economía, baixada incluso das expectativas de crecemento económico no ano 2019, e agora, neste primer trimestre do ano 20, unha pandemia que veu a truncar
a fase de consolidación da mellora económica de España e, en consecuencia, de Galicia. Pero eu estou seguro con esta provincia. Estou seguro con esta provincia porque hai sectores estratégicos moi sólidos, moi enraizados, sectores estratégicos que van a aguantar máis a pandemia e a pospandemia desde o punto de vista. E, por tanto, son dos que creo que a provincia de Lugo vai a ser unha provincia que vai a sair antes da recesión económica que outras provincias de España. Estou seguro porque coñecemos esta provincia ben, levamos 11 anos traballando para ela, coñecemos ben a capacidade de aforro das empresas galegas, e moi especialmente as empresas lucenses. Son sectores económicos que non están endebedados, son sectores económicos sólidos que teñen liquidez en nos momentos de recesión económica como que estamos vivindo. A liquidez e a solvencia son dous elementos básicos para afrontar a recesión con autonomía e con autoridade. Más optimista porque Lugo, teño que agradecelo, maioritariamente confía no Partido Popular de Galicia. O Partido Popular de Galicia confía en Lugo. Estuvemos durante a provincia durante todos estos anos e vamos a seguir estando se os lucenses e o resto dos galegos nos dan por Galicia. Oxalá non tuvera acontecido o que aconteceu, pero o certo é verdade que estamos nunha recesión en España. Dicen tanto os organismos internacionais, a OCDE, a Unión Europea, o Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional, pero tamén o Banco de España, sinalan que esta recesión é a recesión máis profunda que vai a sufrir España dende a Segunda Guerra Mundial. Acaban de salir os datos de caída do Produto Interior Bruto do primeiro trimestre en España, 5,5 puntos de caída de un PIB nun trimestre. Recordamos que no ano 9 ou 10 o PIB caía nun ano 4 puntos e medio, e estábamos nunha profunda preocupación. Agora nun trimestre cae 5,5, considerando, ademais, no mes de febreiro, a economía funcionaba con carácter normal, ordinario. Por tanto, esta é a situación na que nos vamos a enfrentar. É curioso que todos queran gobernar Galicia e todo cando as cousas van ben. E tamén é curioso que cando as cousas van mal, sempre goberna o Partido Popular. Tanto en España como... Pero estamos absolutamente convencidos de que temos mellores propostas económicas, mellores propostas laborais, porque funciona. E porque o importante en economía non é a opinión de cada un, que hai que sempre escoitala. O importante en economía son os datos. Todas as opinións son opinables, pero os datos son incontestables. E por iso me reafirmo en que en épocas de vacas fracas o Partido Popular é un partido útil. En época de vacas gordas, onde hai diñeiro na caixa, pois pode xa gobernar outros partidos que lle den a economía e a caixa menor importancia do que para nós a ten, porque cando a economía funciona, as políticas sociais funcionan. Cando a economía non funciona, as políticas sociais teñen que subvencionarse con débeda. E un país endebedado é un país hipotecado. E os países hipotecados sempre teñen que dedicar unha boa parte do seu crecemento económico ao pago dos intereses da débeda, e isto é unha pescadilla continuada e constante. Non poden invertir, non poden innovar, non poden crear, e, polo tanto, sempre son economías mediocres, cando poderíamos ser, sin duda, e o fomos durante algúns anos, a economía que máis crecía na Unión Europea. O fomos en épocas cos gobernos de Madrid, tanto de Aznar como Rajoy, e o fomos tamén co Partido Popular en Galicia. Digo que non foi sinxelo xestionar aquela economía do ano 9, 10, 11, primeiro porque a crise económica do ano 9, como se sabe, non existía, oficialmente. Estábamos nun goberno socialista en Madrid que negaba a existencia da crise económica. Sin embargo, cando chegamos a Xunta de Galicia, en abril do ano 9, mirábamos como entre abril do ano 8 e abril do ano 9, en Galicia se destruíran 54.000 postos de traballo nun ano. Nos atopamos con 2.200 millóns de euros de pufo, é dicir, de débedas non recoñecidas, que tivemos que pagar durante todos estes anos,
e nos atopamos cunha caída abrupta dos ingresos da Xunta de Galicia e chegamos a pasar varios anos cun presuposto de 8.000 millóns de euros, cando o presuposto do ano 2008 era de 10.500 millóns de euros. Por tanto, estuvemos gestionando todos estes anos pois aproximadamente entre un 15 e un 20% menos de presuposto cada ano. Por tanto, se botamos contas, e uns 2.000 millóns de euros menos cada ano por 11 anos, pois estaríamos en máis de 20.000 millóns de euros que deixamos de gastar como consecuencia de que non os tiñamos. E, por lo tanto, tuvemos que xestionar o país a pesar de esta baixada de ingresos. Pero creo que a política consiste basicamente en decir a verdade e en xestionar a realidade. Hai que decir a verdade das cousas, senón como nos vamos a orientar. E depois, unha vez que temos a verdade, hai que xestionar esa verdade, hai que xestionar a realidade. É o que fan vostedes todos os días. Non pode chegar a empresa a facer contabilidade creativa. Non lle poden dicir aos traballadores que lle van a pagar a nómina con Padre Nuestros laicos, non é posible. Por tanto, primeiro, como está a empresa, como está Galicia, como está o tecido productivo de Galicia e como podemos afrontar o crecemento da economía para tirar do emprego e que este emprego, tirando da economía, poda revertir en políticas públicas, en políticas de infraestructuras ou en políticas sociais. E o certo verdade é que antes do COVID, é dicir, antes de marzo deste ano 2020, levábamos 25 trimestres consecutivos crecendo a economía de Galicia. 5 anos consecutivos crecendo a economía de Galicia, dos cuales 3 crecimos por riba da media de España. Entre o ano 2009 e o ano 2019, Galicia foi a comunidade autónoma que máis creceu o Produto Interior Bruto e que máis creceu a renta per cápita de España. Con este dato creo que podría ser suficiente, porque ao final se pode coller moitos datos ou microdatos, pero o importante é, oiga, como evolucionou a economía do país, como evolucionou a renta per cápita. E isto, consecuencia de que? Pois consecuencia de que cando chegamos ao goberno había 210.000 parados e hoxe, se non computáramos o COVID, estaríamos en 160.000 parados. Por tanto, 50.000 parados menos. É unha cifra que non é menor. Chegamos a ter casi 1.100.000 afiliados á Seguridade Social e o paro, pois o reducimos ao entorno do 11,5% e cando chegamos estábamos no 21%. Lugo ten un paro por debaixo do 9%. Estou falando sempre sin o COVID. E Lugo foi a terceira provincia que máis incrementou o PIB de España. Por tanto, as cousas se fixeron dunha forma razonable e as cousas van ben e van ben. A economía crecía, o paro baixaba, as exportacións estaban en récord histórico, o índice de produción industrial, salvo o problema enerxético de As Pontes e de Meirama máis a baixada da Alcoa, extrapolado esos 3 datos no ano 2019, todo o índice de produción industrial crecía por riba de España porque producíamos máis automóviles, porque producíamos máis madeira, máis sector lácteo, máis pesca, porque producíamos máis textil. En definitiva, a economía de Galicia estaba nun excelente momento económico. Pois ben, que fixemos e que política económica fixemos durante estes anos? Primeiro, a estabilidade política que acredita poder aprobar 11 presupostos continuados durante 11 anos de goberno. Hoxe aprobar unhas contas en España é unha noticia, porque levamos 2 anos sin aprobar contas. Levamos en España coas contas que deixou o ministro Montoro e o presidente Rajoy no ano 2018. E xa o goberno dixo que non vai a presentar contas no ano 2020. Por tanto, vamos a ver se presenta contas no ano 2021. Por conseguinte, sin contas públicas, vivimos nun país de contos. E entre unha conta e un conto hai unha diferencia bastante sustancial. Fixemos 11 presupostos continuados, houbo estabilidade política durante 11 anos e conseguimos 2 cousas. A primeira, equilibrar os ingresos e os gastos da Xunta de Galicia. De feito, o pasado ano fixemos superávit. Pedimos gastar o superávit, por suposto. E o ano anterior fixemos un déficit do 0,1. En definitiva, equilibrio nas contas públicas.
E, en segundo lugar, fomos a comunidade autónoma que menos se endebedou de España. Nos últimos 10 anos, a deuda pública en Galicia foi a que menos creceu de toda España. E hoxe temos unha débeda do 18% do PIB e a media das comunidades autónomas están no 24% do PIB. Hai unha diferencia de 6 puntos. Esos 6 puntos significa que Galicia podría ter emitido para equipararse coa media 3.500 millóns de euros máis de débeda pública. E non o fixemos. E non o fixemos porque a débeda que lle vou a contar a vostedes hai que pagala. E hai que pagala con intereses. E, por tanto, si somos capaces de crecer, de crear emprego, de mellorar o Produto Interior Bruto, de incrementar as exportacións sin débeda, é que temos unha economía sana e un modelo económico que está chamado a pervivir. Sin embargo, si dopamos a economía con deuda, podemos ter unhos datos durante unhos anos moi bons, pero ao final veremos como esa débeda vai a arrastrar a situación da economía galega e vai a ralentizar o crecemento, sobre todo cando ven mal dadas, como ahora. O lóxico, neste momento de recesión económica, donde o que nos dicen é que o PIB vai a baixar máis de 10 puntos, que o déficit público estará máis cerca dos 15 puntos, e que o paro, o Banco de España dice que estará no 24,7%, o lóxico é que as comunidades autónomas que estamos saneadas poderamos emitir débeda pública para inyectar a economía, e, por tanto, a nos correspondía ter a posibilidade de inyectar 3.000 millóns de euros. Vamos a ver o Goberno de España si vai a manter un criterio razonable ou nos vai a tratar como se fóramos unha comunidade endebedada e unha comunidade que necesita o diñeiro do Goberno Central para chegar a fin de mes. Nunca fomos o Fondo de Liquidez Autonómica, nunca lle pedimos diñeiro ao Goberno de España para pagar as nosas facturas. Pagamos as facturas e somos a primeira, segunda, terceira, depende do ano, comunidade autónoma que mellor paga as facturas en tempo e a comunidade autónoma que máis inviste con cargo aos seus propios presupostos, a pesar das dificultades. Digo que esta é a nosa situación durante estes 10 anos. Creo que alguén que tuvo a confianza de Galicia durante unha década, o lógico é que diga, oiga, vostede que fixo con esa confianza? Que fixo co capital político que lle deron? Pois isto foi o que fixemos. En este momento, desde fai meses xa, en abril, cando estamos en plena pandemia, trasladamos á sociedade galega a necesidade de constituir un comité de persoas pragmáticas que estén xestionando compañías, tamén de académicos, de persoas que estén ao fronte do Círculo de Economía de Galicia, do Foro de Economía de Galicia. Constituímos un grupo de expertos e estuvemos traballando durante a pandemia. Fixemos 4 documentos, un documento de liquidez, un documento de solvencia, un documento de flexibilidade das relacións laborais e outro documento sobre un plan de reactivación e dinamización da economía de Galicia. Aí estaba o director financiero de Inditex, con todo o que supón e todo o equipo de Inditex detrás. Aí estaba o CEO de GKN, que é unha multinacional do sector da automoción, e presidente do clúster da automoción en Galicia. Aí estaba o presidente CEO de Reganosa, que é a industria máis potente enerxética con 100% capital galego. Aí estaba o presidente do Foro de Economía, o presidente das empresas familiares. Aí estaban distintos catedráticos, estaba o expresidente da Xunta, González Laxe. En definitiva, presentamos un plan de 3.000 millóns de euros que o estamos executando neste momento. 3.000 millóns de euros. 1.700 millóns da Xunta de Galicia, de reordenación do presuposto, e outros 1.200 millóns de movilización de esos 1.700 que cando se inyectan a economía e financian parcialmente algúns incentivos e axudas, digo parcialmente, mobilizan diñeiro privado por algo máis de 1.200 millóns de euros. Quixera relatar algunhas das medidas que están nese plan e o que fixemos durante estes meses de pandemia. Tiñamos que xestionar a pandemia e xestionar e anticiparnos a pandemia económica que, evidentemente, estaba encima de nós. Primeiro, sacamos unha liña de créditos adicionales aos que sacou o ICO para as pequenas e medianas empresas e para os autónomos de 250 millóns de euros, que consisten basicamente en préstamos a 4 anos cun ano de carencia
e sendo Galicia a única comunidade autónoma que paga o 100% dos intereses á comunidade autónoma. Eso se chama liquidez. Se vostede ten un problema de estrangulamento de liquidez, pida vostede un crédito, e o damos, e nos encargamos de que o primeiro ano non pague nada e que os intereses sexan a conta do sector público. Evidentemente, se agotaron esos 250 millóns de euros e onte no Consello da Xunta acabamos de aprobar outra partida de 60 millóns de euros adicionais para todos os autónomos e PEMES que o soliciten. De momento, o que nos solicitan de media son 200.000 euros por prestatario, por solicitude. E, pois, se están traballando con eles e dando esos préstamos, se ha agotado os primeiros 250 millóns. Segunda decisión, vacacións fiscais ata o 1 de novembro deste ano. Todos os impostos da Xunta de Galicia quedan aplazados. Imaginadvos por un momento que se fixaran as vacacións fiscais no goberno de España. O fixo Alemania, o fixo Reino Unido. Non se cobra o IVA, nin o imposto da renta, hasta diciembre. Nos, o imposto de sucesións, o imposto de doazós, o imposto de datos xurídicos documentados, os impostos que gravan o xogo, nos non cobramos impostos. Ata 1 de novembro, para dar tempo a xente a repoñerse e a poder pagar impostos. Non ten ningún sentido pedir un crédito ICO para pagar impostos. Pois non ten ningún sentido, si podemos disminuir a presión fiscal durante este tempo, o lóxico é que o fagamos. E non que teñamos que decir, vamos a coller un préstamo do ICO e unha parte dese préstamo vamos a pagarlle impostos o que nos presta o diñeiro. Na nosa opinión, é un plantexamento equivocado. Por suposto que tamén o Consello de Economía trouxo proxectos ao Consello para reactivar empresas que queiran facer material fronto COVID, porque estábamos comprando todos, desde unha mascarilla ata unhos guantes a China. Pois agora hai empresas que xa poden facer mascarillas quirúrgicas, que poden e que están facendo pantallas protectoras, mamparas de metacrilato ou de plástico, en definitiva, esa pequena economía, que non é tan pequena, e que vai a durar durante 2 anos, ata que teñamos vacina, pois por que non axudar as empresas galegas a construíla. Complementamos os ERTES, sobre todo os ERTES de menor tamaño, e aqueles que, como consecuencia da pandemia, con máis de 55 anos, se foron ao paro. Chegamos a un acordo no diálogo social para inyectar diñeiro aos ERTES máis cativos e ás persoas que se foron ao paro. Anticipamos as nóminas. Non sei se hubo 2 comunidades autónomas en España que anticiparon as nóminas da xente que non lle pagaban o ERTE. 6.000 solicitudes de anticipo de nómina, 750 euros ao mes durante 2 meses, 1.500 euros. Hubo xente que tardou 2 e 3 meses en cobrar un ERTE. 0 ingresos durante ese tempo. Nos anticipamos a nómina sin costes financeiros para os que solicitaba. E nos sentamos cos sectores, co sector dos comercios, co sector do autónomo, co sector do turismo, co sector da restauración, e fomos implementando programas de varios centos de millóns de euros para cada sector, unha proposta previamente consensuada co propio sector. Isto foi o que fixemos, máis outorgarlle liquidez ao sector gandeiro, ao sector cárnico, ao sector lácteo, e é que anticipamos a PAC, 300 millóns de euros que está a disposición desde fai días no mes de xullo nos bancos para todos os gandeiros e agricultores que hai en Galicia. Antes se cobraba en novembro ou en decembro, ahora está a disposición. Calquera pode ir a retirar a PAC a unha entidade financeira das que pactou coa Xunta de Galicia a anticipación da PAC. Pois esa era a obsesión nosa, a liquidez e a solvencia. E así foi como estuvemos actuando. Pois, evidentemente, este balance se aplica a Lugo. En Lugo hai, non vou a dar datos, porque non creo que teña moito sentido, o número de empresas que pediron esas axudas, e aquí está, o número de familias que pediron os ERTES, aquí están o número de proxectos innovadores que se someten a esta nova política empresarial dos ERTES, o número de empresas que recibiron axudas durante este tempo, os apoios ao comercio, os comercios de Lugo que solicitaron as propostas e, por suposto, o número de gandeiros e o número de agricultores que están retirando o diñeiro que lle corresponde pola PAC e que están cobrando no mes de xullo o que antes cobrarían no mes de decembro.
Durante este tempo, ademais de manter a casa de pé para que non se caigan as paredes, propuxemos proxectos tractores importantísimos. Proxectos que supoñen máis de 1.300 millóns de euros de inversión e 1.700 postos de traballo directos. E, ademais, os tres poden encaixar perfectamente nas economías productivas de Lugo. O primeiro e máis importante, unha fábrica de produción de fibras textiles a partir de madeira certificada, viscosa, por exemplo. E é que a roupa xa actual e futura irá disminuindo os agregados do petróleo como componente textil para pasar a componentes máis certificables, máis sostibles, e a fibra textil é unha delas. A fibra textil provinte do forestal. Esta fábrica de viscosa é un proxecto de 700 millóns de euros. Evidentemente temos que captar músculo para facer ese proxecto, pero nós estaremos aí se temos empresarios ou inversores que queiran facela. Outra empresa de economía circular para utilizar os biorresiduos e os puríns para producir enerxía. Temos 25.000 toneladas de puríns cada ano. Puríns de vacuno, de porcino, de gallinácea. Esa é unha fonda enerxética, sin duda. E, ademais, que temos a obriga de replantear a utilización de puríns que está dentro do Pacto Europeo. E outra de hidróxeno verde, produción de hidróxeno verde. O futuro da automoción será de hidróxeno, non será eléctrico. Probablemente tardaremos tempo en ver como podemos facer as pilas de hidróxeno que irán pegadas ao coche. Pero os grandes construtores de automóviles do mundo, como Toyota leva moito tempo facendo coches híbridos e ensayando coches de hidróxeno. Porque entende que as baterías moi pesadas, que durante probablemente a próxima década será a enerxía da automoción, pero a seguinte, en canto podamos almacenar de forma xeitada o hidróxeno, cunha pila de hidróxeno, habrá moitísima máis autonomía e non será necesario estar recargando o vehículo cada poucos kilómetros. Esos tres proxectos tractores é unha mostra de que estamos xestionando a economía post-COVID. En esos tres, Lugo ten unha capacidade de presencia importante. E finalizo xa. Vamos a ver, nós entre o ano 2009 e o ano 2020, con presuposto da Xunta de Galicia, solo da Consellería de Economía, non vou a falar de outras consellerías, inyectamos á provincia de Lugo 475 millóns de fondos públicos, o que deu unha mobilización de preto de 1.000 millóns de euros e que beneficiaron a 50.000 personas. Estes son os datos. 287 millóns de euros para axudar as empresas en materia de formación de traballadores, máis de 100 millóns, cerca de 100 millóns de euros de incentivos directos do IGAPE a empresas de Lugo, máis de 20 millóns de euros de inxección a enerxías das empresas que querían cambiar as súas caldeiras e sistemas enerxéticos por sistemas de aerotermia ou de xeotermia ou fotovoltaico, bono social eléctrico, apoiar o I+D+I, a digitalización e a modernización, etcétera, etcétera. E finalizo dando un repaso a algúns sectores económicos de Lugo, o aeronáutico. Comprenderedes que poñer o polo aeronáutico de avións non tripulados en Lugo é unha decisión política. Non a vamos a ocultar. Podría ser, desde o punto de vista económico, máis acaído poñelo noutros lugares. Sobre todo en lugares onde o sistema productivo pois xa ten empresas do sector aeronáutico. Pensamos que eso sempre que se fai sempre vai ao mismo lugar. E, por tanto, aproveitando a pista de Rozas, pois decidimos sacar en concurrencia competitiva un investimento de 164 millóns de euros, diñeiro público, diñeiro privado, e entraron as tres grandes, Boeing, Indra e Babcock. Son tres multinacionais, desenvolvendo ese proxecto con nós. E durante este tempo se conseguiron xerar 420 postos de traballo, o 70% desos postos son tecnólogos. Non é un traballo fácil, porque os tecnólogos poden traballar en calquer lugar e están en este momento absolutamente
solicitados por países con sectores aeronáuticos moitísimo máis desenvolvidos con nós, sobre todo Alemania e Francia. Hai 35 proxectos de I+D desenvolvidos en Rozas. Acabamos agora de sacar a segunda parte, outros 160 millóns de euros. E estamos facendo unha concurrencia competitiva, escoitando o mercado, se queren seguir ou non con este proxecto, que é un proxecto, sin dúbida, de un gran investimento e que hai que comercializar. Todavía, aínda lle quedan algúns anos para a comercialización. Porque os avións non tripulados, para a vigilancia forestal, a vigilancia pesqueira, para todo tipo de ortofoto, urbanismo ou ordenación do territorio, e tamén avións non tripulados de pasaxeiros. Que nadie se preocupe, pero xa hai avións non tripulados de pasaxeiros. Cuestión distinta é se hai alguén que quere montar neles. Pero o certo, verdad, avións, pero vai un piloto, quero tranquilizar, o que pasa que vai o piloto sin tocar mandos, e tocaría mandos no caso de que fora imprescindible. Pero, en fin, falaremos deso, espero poder velo en pouco tempo. O sector forestal, 50% das cortas de España son galegas. E dese 50% probablemente o 30% sexa Lugo. Se ordenamos mellor isto, temos aí un plan de pensións fantástico. Se plantamos madeira certificada, temos unha enorme capacidade constructiva, elementos estructurales dos edificios, construcción en madeira, fibras textiles, temos aí unha capacidade instalada enorme. A pouco que nos demos conta de que temos aí un plan de pensión sin activar, que poderíamos cobrar cada 20-25 anos de corta, e, por tanto, unha persona cobraría 3 veces e o seu fillo outras 3, etc., pois eu son absolutamente optimista sobre isto. Hai máis de 3.000 postos de traballo en Lugo no sector da madeira. Queremos unha axencia forestal e vamos a seguir co tema da madeira porque xa forma parte dos proxectos prioritarios do goberno. Lamento non facelo antes, pero certo verdade é que a madeira este goberno teñen un noviazgo que espero permanezca durante varias décadas. A unidade mixta de Finsa en PEMADE, axudas directas a máis de 100 empresas do sector madeireiro, poñer en valor as especies forestais, ordenar o bosque cun plan forestal novo, ese é o noso obxectivo. A industria vitivinícola. Bueno, cando empezamos, fai uns anos, a denominación de Ribeira Sacra creceu un 60% a súa produción. O 60% en 10 anos. E estamos absolutamente convencidos que é unha denominación de orixen pequena desde o punto de vista de hectáreas, pero grande desde o punto de vista de valor engadido. Hai moita xente que recolle moitos hectolitros de viño, pero o importante non é o número de litros, senón a como vendemos cada botella. E, por tanto, por aí vai a denominación de orixen Ribeira Sacra. Profesionalizar o sector, relevo xeracional, compra e agrupación de terras, esa é a cuestión. Sector lácteo. Decían que coa liberación das cotas non íbamos a resistir. Que Alemania, os gandeiros alemanes, franceses, daneses, pois non podíamos competir con eles. Eles teñen unhas bases territoriales enormes, hectáreas e hectáreas. Nós temos un minifundismo. Resultado, o 40% do total da produción láctea de España, Galicia. Galicia, a 8ª rexión europea de produción láctea. Nunca producimos tanto leite como agora, xamais, nunca. Tantas toneladas de leite nunca se produciron no país. A agrupación de cooperativas, cabanas, establos de máis de 200 cabezas, dicen que pecharon as instalacións gandeiras. As pequenas, sí. Algúnas delas se convertiron en grandes. Outras delas venderon para convertirse en grandes. Pero como se mide un sector é polo volumen de facturación e polo volumen de producción. E aí o investimento entre Pinares, o investimento de Larsa e o investimento aí pegado a Lugo en Curtis in Leit supoñen sin unha dúbida un antes e un despois. A produción de queixo
que leva entre 8 e 10 litros por queixo, hai algúns queixos que levan máis litros de leite, ou a transformación do leite líquido en nata, en proteína seca, en sueros, en crema. Eso revoluciona o sector lácteo. O feito de retirar da leite líquida entre o 15 e o 20% de produción para transformala en Galicia é o obxectivo fundamental da industrialización do sector lácteo. E unha vez máis, Lugo sigue sendo a provincia gandeira máis importante de Galicia, con moita diferencia. É unha das provincias gandeiras máis importantes de España. 3.500 mozos se incorporaron ao sector agrario. De cada 10 explotacións, unha, o seu titular, ten 30 anos. Si vamos a Asturias, podemos comprobar, eso me decían cando estuveron en Larsa, que teñen un problema de relevo xeracional e por eso Central Leiteira Asturiana está invertindo en Galicia. Por tanto, o sector lácteo sigue sendo unha industria potentísima na provincia de Lugo. Sector da pesca. 130 empresas que facturan 450 millóns de euros e dan emprego a 1.500 personas na Mariña lucense. 6 das 10 primeiras industrias da Mariña son pesqueiras e están exportando o doble do que exportaban fai uns anos. Están exportando máis de 35 millóns de euros, empezaron exportando ao redor de 15 millóns de euros. A industria de moda, o sector do aluminio, sector de aluminio primario, Alcoa. Esta factoría é unha factoría viable. Primer cuestión. O sector do aluminio é un sector estratégico no noso país. O noso país consume 3.000 toneladas de aluminio e Alcoa produce 800, 900 toneladas. O primeiro é recoñecer que é un sector estratégico. Cando foi a pandemia, en principio Alcoa iba a pechar, hasta que convencimos de que eso era un disparate. Como vai a pechar Alcoa durante a pandemia? Aceptaron que era un sector estratégico da economía e se mantivo aberta e producindo. Cal é o problema de Alcoa? O sabemos todos. Alcoa non pode producir aluminio cun prezo da enerxía superior a 35-38 euros o megavatio. E os 2 últimos anos a media eran 47 euros o megavatio. Por tanto, Alcoa palmou diñeiro no ano 2018, no ano 2019, ao redor de 80 millóns de euros. E agora está perdendo 6 millóns de euros cada mes. Esos son os datos. Que foi o que se tratou? Se tratou de volver a unha tarifa eléctrica que posibilitase co aluminio primario se podera producir en España. Tanto con Rodríguez Zapatero como con Rajoy conseguimos tarifas eléctricas competitivas. E que pasou con este goberno? Pois esa é a pregunta. Con este goberno que pasou é que nos engañaron. E nos engañaron, e teño que dicir, a min tamén. Porque o primeiro que me dixo o goberno é que a subasta de interrumpibilidade para Alcoa iba a seguir existindo na mesma situación que antes e que ademais iban a facer unha norma, un marco para acreditar as industrias hiperelectrointensivas e darlle un prezo estable da economía, da factura eléctrica. Que pasou todo agora? Nos mentiron coa subasta de interrumpibilidade e nos enganaron co estatuto electrointensivo. Ningunha das dúas cousas se fixeron conforme o previsto. E a situación, pois, é unha situación complicada. Que fixo o goberno da Xunta? O mismo que fixo co goberno de Rajoy e co goberno de Zapatero. Nós non podemos poñer o prezo eléctrico. Non temos nin solo competencia do prezo eléctrico en nada. E isto é un problema de prezo eléctrico, non hai outro problema. Evidentemente, neste momento, Alcoa, como todo o sector do aluminio no mundo, ten problemas de venta porque caíu a demanda. Pero o problema de Alcoa non é pola pandemia. O problema de Alcoa se xera no ano 2019 e no ano 2018, que se abandona o compromiso do prezo eléctrico, se dispara o prezo e automáticamente empezan a perder por cada tonelada de aluminio que produce. No mes de febreiro deste ano, nos puxemos en contacto co presidente do Principado de Asturias, o presidente de Cantabria, e presentamos de forma consensuada unha proposta de tarifa eléctrica para as empresas hiperelectrointensivas que está no Ministerio de Transición Ecolóxica e no Ministerio de Industria. Por tanto, eso de que a Xunta non cumpre os seus compromisos non solamente os cumpre, senón que os consensúa cunha comunidade do Partido Socialista e outra comunidade cunha coalición co Partido Socialista. Onte aprobamos un plan para a industria electrointensiva. E ese plan para a industria electrointensiva o que dice, primeiro,
declaramos a industria electrointensiva de Galicia como factor estratégico da economía, servicio esencial. Segunda, outorgamos á industria hiperelectrointensiva todas as prioridades para calquer tipo de tramitación ante a eventualidade, dice agora o Goberno, que dentro de 2 anos se podan facer parques eólicos que suministren exclusivamente a Alcoa mediante contratos de 10 ou 15 anos a precio fixo da enerxía. Moi ben, pois nós xa o declaramos antes de que empecen a facelo, contratos e sectores estratégicos para que teñan prioridade máxima na tramitación de esos parques eólicos. Terceira decisión, propoñemos un plan de recuperación nacional. Está necesario aprobalo. Hoxe, no Consello de Ministros, se vai aprobar cousas que para nós son moi importantes para Alcoa. A Unión Europea dota para planes estratégicos dos países, para plan de recuperación de determinadas empresas estratégicas, un fondo de 750.000 millóns de euros. Moi ben, pois, sendo así, o que propoñemos formalmente é do fondo que no Consello de Ministros de esta mañá se está aprobando, de 10.000 millóns de euros, para que se poda comprar ou participar no capital de determinadas empresas estratégicas de forma transitoria, que desos 10.000 millóns de euros unha parte veña para rescatar Alcoa. Eso propoñémoslo de forma explícita. Si o Goberno non dá resposta á tarifa eléctrica nas próximas semanas, a única solución que temos é que adicar dos 10.000 millóns de euros de fondo para que Alcoa teña unha participación en capital transitoria do Goberno central na mentras non se regula a tarifa eléctrica e se consigue un prezo competitivo para a produción de aluminio primario. Por tanto, as dúas posibilidades están abertas. Ou ben unha tarifa eléctrica dende xa, ou ben utilizar esos 10.000 millóns de euros, do mesmo xeito que se vai inyectar capital a través da SEPI a outras empresas estratégicas de España, Alcoa é a única empresa de España do sector do aluminio primario. Por tanto, inyectemos capital transitorio para, cunha tarifa eléctrica posterior, volver outra vez a poñer a Alcoa o servizo do mercado e a distintos compradores. Si tuviéramos unha tarifa eléctrica agora, e os americanos non queren continuar en España, o problema sería absolutamente menor, porque temos contactos con empresas que queren comprar Alcoa, pero que a queren comprar cun prezo eléctrico competitivo. Nadie compra unha empresa para perder diñeiro durante o primeiro mes e seguintes. Nadie produce unha tonelada de aluminio perdendo en cada tonelada diñeiro. Pero sí, a un prezo competitivo de enerxía, sí hai xente que quere, por suposto, producir aluminio porque España é un país deficitario no aluminio e o aluminio é o metal do presente e do futuro. É necesario para o sector aeronáutico, para o sector ferroviario, para o sector alimentario, para o sector farmacéutico, é, sin dúbida, un dos metales con maior proyección de futuro. Por tanto, esta é a nosa doble proposta. Sacar inmediatamente un prezo enerxético para este segundo semestre, a su vasta interrumpibilidade, que tiña que sacarse en maio. Estamos a 3 de xullo, xa tiña que estar en vigor. Non invertiron nada, nin siquiera a sacaron. É dicir, a determinación máis explícita de que non lles interesa para nada a supervivencia de Alcoa é que nin siquiera sacan o prezo eléctrico do segundo semestre. Se o queren sacar, eso é unha solución. E se non, 10.000 millóns de euros, unha parte de compra de capital transitorio de Alcoa, garantir a supervivencia e a produción de aluminio e cando teñan o prezo eléctrico, volver outra vez a poñer a disposición de inversores a compañía. Concluyo xa. Para nós, o tema da Alcoa non é un tema menor. O tema da Alcoa ten que salir sí ou sí. Nós non estamos dispostos a perder Alcoa. Non estamos dispostos a perder Alcoa porque Alcoa é para Lugo lo que Citroën é para Vigo ou que Inditex é para Galicia. Estamos falando de temas serios. Non estamos falando de unha broma. E estamos falando de unha decisión política. Hai unha decisión política de non facer precios competitivos de enerxía ao sector hiperelectrointensivo. Esa é unha decisión política. Non é unha decisión técnica nin de mercado, non. Esa é unha decisión política. Vostede quere producir aluminio, quere producir aceiro,
Pois entón ten que haber un precio competitivo de enerxía para esos sectores. O hubo sempre. Con Rajoy adicábamos 500 millóns de euros a este sector. Sería impensable neste momento que estuvera gobernando un partido como o Partido Popular en Madrid e tuviéramos eu que vir aquí a defender o que fai o partido en Madrid e votarlle a culpa a Xunta. Non, señores. Durante 11 anos tuvémoslo moi claro e durante os seguintes 11 meses o vamos a seguir tendo igual. Alcoa non se vai a pechar. Alcoa, a Xunta de Galicia non vai a aceptar ese peche político de unha industria por unha decisión política. Non o vamos a aceptar de ningún xeito. De ningún xeito. E o decimos claramente. Se o goberno quere engañar aos traballadores, nós non. Ou enerxía ou préstamo participativo e participación no capital. Entre as dúas cuestións está a solución. Eu agradezo moitísimo a súa paciencia, a súa determinación. Hai máis sectores, o sector eólico, empresas aquí potentes, está o presidente desa compañía entre nós. Este polígono que puxemos en plena crise económica, o que fixemos foi baixar o prezo ás parcelas, porque Xestur tiña unha deuda de 180 millóns de euros cando collimos. Había dúas posibilidades: intentar vender ao prezo para pagar a débeda ou intentar pagar a débeda e ter un prezo competitivo. Optamos pola segunda porque nos parecería moito máis sensato e moito máis razonable. Por tanto, nós vimos aquí cunha mensaxe de crudeza. Estamos nun momento moi complicado de economía, non o vamos a ocultar, pero de esperanza, porque fomos quen de salir dunha crise estructural, unha crise financeira, quebra das caixas de aforro, salvo Caixa Rural, por certo, 75.000 familias enganadas coas preferentes, non había liquidez, o Banco Central Europeo non nos botou unha man para nada e, sin embargo, ahora o Banco Central Europeo está comprando toda a deuda pública de España, porque se non tuviéramos o Banco Central Europeo non poderíamos colocar a deuda pública do país, porque nadie non la compraría e volveríamos outra vez a falar da prima de risco. No, esta vez no. Esta vez se inyectou 750.000 millóns de euros ampliables a outros 600.000, 1 billón de deuda. Vamos a endeudarnos ata o ano 2050 como mínimo. Pois ben, digo que esta vez eu creo que podemos salir. E Lugo, estou convencido, salvo que nos fagan esta falcatruada de Alcoa, se nos deixan en paz e nos deixan traballar e non pechan Ence, e Alcoa se mantén, podemos seguir vendendo madeira, podemos seguir producindo aluminio. Do sector agroalimentario está nunha situación, non diría que óptima, porque ainda pode crecer moito máis, pero o certo verdade é que eu son dos que creo, vendo a estrutura económica de Galicia, que Lugo é unha provincia das que menos vai sufrir durante a crise económica. E insisto, se nos deixan traballar sin decisións políticas que estrangulen sectores económicos da provincia, estou convencido de que teremos antes, máis pronto que tarde, unha situación económica outra vez de crecemento sostido e de creación de emprego. Muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno. De vida Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar